boa tarde, moitísimas grazas por estar hoxe aquí con nós neste momento tan especial. Agradecer en primeiro lugar a esta xente boa da librería Cartabón que sempre, en todas as circunstancias están ao noso carón cando lle pedimos apoio, como é a presentación dun novo caderno da Fundación Galiza Sempre, un caderno titulado Vívase Libres e que continúa un pouco a traxectoria de compromiso co feminismo. Despois de ter publicado tamén hai uns anos este libro tan interesante que editamos na Fundación Galiza Sempre, concretamente no ano 2003, os 22 documentos do feminismo galego, e que moitos deles pois aparecen tamén no teu libro e aparecen reseñados en todo este novo caderno. O compromiso co feminismo da Fundación Galiza Sempre é claro dentro do que significa unha fundación vinculada ao BNG e sobre todo nestes tempos de clamor das mulleres galegas e das mulleres do mundo contra a violencia e polos nosos dereitos. Dende Irlanda ao Kurdistán, dende Argentina a Galiza, as mulleres reclamamos os nosos dereitos e decimos ademais que non caíron do ceo, que hai unha loita moi grande detrás, unha loita de moitos anos, de moitas compañeiras e de moito compromiso. É por iso que as políticas públicas teñen unha importancia maior para combater esta violencia estrutural nas casas, na educación, nos xulgados, no traballo, nos medios de comunicación, e é fundamental que existan. E por iso hoxe ter aquí a dúas mulleres de tanto valor, de tanto traballo, de tanta coherencia, que representaron no seu momento ideas vanguardistas en momentos difíciles, en momentos nos que non había certos debates e que os lanzaron non só dende o feminismo, dende o ensaio, dende a política institucional e nas rúas, pois é dende logo para min en representación da Fundación Galiza Sempre unha honra grande, e quero agradecer tamén o traballo de Lucía Veciño na coordinación deste documento e por lanzar tamén unha nova idea que nos parece fundamental. Non hai que decaer nos dereitos, non hai que decaer na loita contra a violencia, calquera tipo de violencia. Ninguén estamos libres, ningunha das nosas fillas está libre, ninguén na sociedade, e por iso, cuanta máis política pública, cuantos máis recursos haxa, mellor iremos porque non está todo acabado. Esta violencia de xénero que é recoñecida a nivel internacional como unha violencia de dereitos humanos e que aínda abrimos moitos días xornais nos que dá vergoña, como denuncian feministas galegas ou como aquí hai persoas presentes da rede da violencia de xénero de Vigo e que contaban hai un pouquiño que hai unha volta atrás, hai unha recuada en dereitos e máis nos ataques neofascistas que estamos vendo que teñen como unha das súas causas precisamente combater a igualdade, combater os dereitos das mulleres, combater o conseguido. Con nós temos hoxe a Olaya Fernández de Avila, que foi sindicalista, política, tanto en Vigo, no Concello, como no Parlamento Galego e nas Cortes do Estado. Participou precisamente na cimeira dos dereitos da muller en Beijing, participou activamente, e iso creo que é moi importante suliñalo hoxe, en todo o que foi o debate, non só para Galiza, sino para o conxunto do Estado, da ponencia sobre a Lei de Violencia de Xénero, e ademais con 51 enmendas das que pasaron moitas e que despois nos comentará cando interveña, e con Carme Adán, que é a coordinadora deste libro, deste caderno Vívase Libres, tan importante neste momento ademais, e que amosou sempre coa súa coherencia, co seu traballo, non só no ensaio, no ensino, sino tamén na política, na que tivemos o placer de compartir con ela como deputada moitas leis de referencia e que agora son referencia para moitas cousas que pasaron anos despois e que ademais foi a primeira muller do nacionalismo galego despois da traxectoria de moitas compañeiras en concellos, en parlamentos e tamén en moitas outras actividades, pero que foi a primeira muller que nun goberno é a secretaria de Igualdade dun goberno como foi o goberno no que participou o BNG
entre 2005 a 2009 e que emprenderon dende aquel pequeno lugar, pero que ao final era moi grande porque cambiou a vida de moitas mulleres, cuestións tan importantes como o salario da liberdade, como crear unha subdirección de violencia de xénero e dende ali amparar o que era o tratamento da violencia institucional, da violencia en todos os eidos, non? E aínda hai pouco, falando con as redeiras en Malpica, comentaron canto lles axudástedes, porque sempre decían non ter o mesmo salario tamén é violencia. Non ser tratadas da mesma maneira tamén é violencia. Violencia laboral nun mundo precarizado, nun mundo no que o capitalismo domina, como ben vemos, como ben sofrimos cada día, e no que mulleres como elas demostraron nos parlamentos, demostraron nas rúas, desa coherencia que teñen ambas, que é unha honra pois ter aquí e dende logo compartir esta mesa con elas, que nunca hai que darse por vencidas. Había unha frase, non? Mulleres somos, mulleres seremos, caladas non nos quedaremos. E xa antes de presentalas, quería ler un manifesto que se asinou xa hai moitos anos, no 2003, asinouse aquí en Vigo, cando se fixo a Marcha Mundial das Mulleres no ano 2003 en Vigo, a nivel de toda Europa, e decía unha Europa onde a violencia de xénero, os presuizos sexistas, o machismo, a división do traballo, a dupla xornada e a discriminación desaparecen da vida cotiá das mulleres e onde os gobernos teñan a firme compromiso de unha erradicación. Esa Europa, esa Galiza non está aínda conquistada e por iso creemos fundamental educar, fomentar, visibilizar contra o patriarcado, contra o machismo que segue imperante nas nosas vidas cotiáns. E dende o nacionalismo galego é fundamental ser a vanguarda tamén neste tema, nun momento no que vemos como outras forzas políticas desamparan, queren quitar dereitos e sobre todo queren roubarnos o conquistado e non o van a conseguir nunca. Vivas e libres. Así que moitas grazas e doulle a palabra antes de que fale a autora do cuaderno a Olaya Fernández de Vila. Pues moitas grazas, Ana. Moitas grazas, Ana. Bueno, eu antes de nada darlle as gracias en Fundación Galiza sempre, porque é un honor estar aquí, un placer presentando este traballo de Carme Adán, e darlle as grazas a Carme Adán e felicitala polo traballo realizado, porque a lectura do mesmo pasoume igual que cando leí Feminicidio, que me sentín agradecida pola, digamos, o removernos a memoria do traballo que se ten feito, da situación a que partíamos cando algunhas de nós empezamos a traballar e na situación que estamos agora. Porque as que vivimos aqueles tempos sabemos que a situación é mala, pode ser malísima, pero a situación da que nos partíamos era moitísimo peor. E isto hai que recoñecelo porque hai que poñer en valor o moito que se ten traballado, porque ese traballo, ese esforzo foi o que fixo posible os cambios que hoxe temos, non? E que é importante que eso se reflita nun documento como este, porque xa non é cuestión de que as que participamos dese traballo recordemos, sino que é cuestión de que aquelas novas mulleres, sobre todo mulleres, os homes tamén, pero sobre todo mulleres, que teñen que continuar a loita polo moito que queda por conquerir, saiban de onde se partía, saiban que o esforzo e o traballo teñen as súas conquistas e que, polo tanto, se animen a seguir e a continuar a loita, porque igual que nós recoñecemos que temos conquistado cousas, as que continúen a partir de agora tamén as conquistarán, non? Ao fío da lectura deste traballo, eu viñeron á cabeza moitas lembranzas, non? Unha delas sí que fai referencia a Carmen no libro, é cando se constitúe no Parlamento de Galiza a Comisión non permanente para os dereitos e igualdade das mulleres. Esa comisión créase no ano 94 a proposta do BNG, na persoa de Pilar García Negro, e a partir dese momento, aínda que
nos pareza mentira, mudaron moitísimas cousas na política institucional, no que é a política institucional e no que son parlamentos onde se elaboran leis, como poden ser administracións municipais, etc. etc. O feito de que desde o BNG e Pilar García Negro fixera esa proposta para construir esa comisión non foi que ocorrera de repente, así porque pois ven a inspiración un día, non? Desde primeiros dos anos 80, Carmen recolle que desde as Irmandades da Fala o nacionalismo está presente na loita dos dereitos das mulleres, non tanto no feminismo, supoño, porque estaba a cousa moi incipiente, pero sí no dereito das mulleres. Non vamos a volver a Rosalía, que como ela empeza o traballo, non? Pero cando se fai esa proposta da comisión non permanente, como digo, foi resultado dese debate que no BNG empezou nos primeiros anos 80. O debate foi, algunhas persoas estades aquí e o recordaredes, foi duro, foi, bueno, non sempre moi ben comprendido entre todas e todos os que militábamos na organización. Un feito importante daquel debate anterior a esta comisión foi a creación no sindicalismo, na INTG, no ano 85, da Secretaría da Muller, por primeira vez se fixo aquel esforzo que, bueno, foi romper unhas barreiras moi profundas, moi duras cos nosos compañeiros, igual que no BNG tamén moitas cousas que se fixeron foi difícil romper a inercia que había de, bueno, do que son prácticas machistas, patriarcales, e que non poden o mellor rayar na violencia de xénero, pero que ao final son violencia porque son contra a participación das mulleres como tal. E hai que decir que a veces esas barreiras tamén estaban as propias mulleres, que vivíamos nesa inercia do que era o normal. O normal. E o normal, pois, efectivamente, respondía ao modelo patriarcal e, polo tanto, incidía na desigualdade das mulleres. Ese esforzo, pois, como digo, foi superando moitas situacións conflitivas dentro da organización e dentro de nos mesmas, e cando se creou a comisión non permanente, que hai que recordar unha cousa que tuvemos que tragar, porque a definición fose entre homes e mulleres. O entre homes e mulleres non. Pola igualdade de homes e mulleres, porque se fora entre homes e mulleres ainda podía pasar. Pero aquí era igualdade de homes e mulleres. Non fora ser. Non fora ser. Que foi entre calamares. Partía naquel momento, claro, o Partido Popular tiña 40 diputados ou algo así, ou asumías algo ou non tiñas nada. As cousas eran como eran. Naquel momento había 8 diputadas por xunto, como se dice, no Parlamento de Galiza, o BNG tiña 2, e hoxe hai 36 mulleres no Parlamento galego, e o BNG ten o 66% das súas deputadas e deputados son mulleres, o cual quere decir que se fixo moito. Claro, cando temos noticias dunha muller asesinada, pensamos que todo sigue igual, porque seguimos abrallándonos como antes, non? Pero as cousas mudaron moito. Ao fío desa comisión se mantén un debate intenso, donde tamén no nacionalismo, no BNG, é a primeira forza política que incorpora na súa práctica política e nas súas decisións que as listas electorais teñen que ser cremallera. Está o debate de 60-40, etc. E se asumiu o tema. Primeiro, a primeira fase foi a incorporación, efectivamente, da 60-40, pero xa nas seguintes eleccións municipais, que era onde máis listas había que facer, pois xa se asumiu o da lista cremallera. Fomos os primeiros. Eu creo que foi despois cando eso se fixo a lei a nivel de Estado, a Asamblea de Ferrol. Exactamente,
E eu recordo que cando fora o ano 99, que creo que foi o ano que impuxemos en todas as localidades a incorporación de mulleres nas listas, había unhas localidades que decían eso é imposible, non as hai, non as hai, é que non as hai. E bueno, se pasou do non as hai a atopalas. E se pasou de ter que pedir refuerzos para convencer algunhas, mesma cabeza ahora, a dunha compañera de Pontareas, que, claro, como a ela non lle gustaba a forma de traballar dos homes, é dicir, estar dedicados exclusivamente á política ou disculparse na política para non ocuparse de outras cousas, que é o que eu lle teño dito sempre nas discusións que temos tido. Bueno, ao final convencemos a Berta para ser candidata número 2 en Pontareas, pero que hoxe temos alcaldesa, e era difícil, pero temos alcaldesa. O que quere dicer que moito se ten andado, non? Se ten andado e o fixemos sempre, ademais, o debate que facíamos no nacionalismo non somente será na organización política, sino que se trasladaba ou se levaba conjuntamente con forzas sociais que tiñan unha práctica, digamos, máis perto das mulleres que pode ser unha forza política, non? Mulleres, asociacións feministas ou asociacións que non definidas tanto como feministas, pero sí en defensa das mulleres, o cal sempre que se traballa en defensa das mulleres eu creo que se está a facer feminismo, aínda que os conceptos non sexan claros, e sempre traballamos a prol con elas, sempre cando queríamos elaborar programas municipais para o goberno galego, etcétera, sempre as tiñamos en conta, de tal xeito que cando houbo que elaborar, e foi a primeira vez que houbo que plasmar nun documento medidas concretas, porque foi a primeira vez que se dá o debate, son a presentación de enmendas á lei orgánica do ano 2004 de violencia contra, de loita contra a violencia de xénero, non? E esas enmendas fixéronse justamente dese xeito, como coa experiencia que tiñamos dos debates dentro do BNG e as medidas que se consideraban necesarias levar a cabo para facer frente a esa lacra, e aquelas que aportaban as propias organizacións de mulleres que estaban a traballar co problema. Xa antes de que houbera que facer este traballo das enmendas, no BNG asumíramos dentro do noso traballo de defensa das mulleres, do feminismo e da igualdade, que unha das nosas prioridades tiña que ser combatir a violencia de xénero, combatir o maltrato, ter medidas que permitiran que as mulleres puderan salir dese círculo que as condenaba a anos e anos de malvivir. Bueno, podíamos facer historia, a participación da Ana Gandón na Casa da Muller, e da que a Casa da Muller xa se fixera antes de que Ana Gandón fora concelleira, pero en cambio o impulso que lle deu Ana foi impresionante e como se traballou aquela cuestión, non? A igual que outras medidas de apoio. Pero, en fin, esa experiencia e ese aporte que nos fixeron as mulleres que traballaban codo a codo con as afectadas, estou mirando a Rodulia e entonces unha das organizacións coas que tivemos contacto foi a Rede de Mulleres contra o Maltrato de Vigo, outras de Santiago, etcétera. O caso é que fixemos unhas propostas de enmenda, bueno, propostas non, enmendas ao proxecto que presentaba o goberno de Zapatero, que non é que eu diga que eran boas porque as presentei eu, sino que no local do BNG de Santiago, é dicir, na sede nacional do BNG de Santiago, se recibiron moitas felicitacións por parte de organizacións de mulleres de todo o Estado polo tipo de enmendas que presentáramos, porque de todas as enmendas de todos os grupos eran as que máis contido social tiñan, as que máis contido social tiñan. A Carmen recolle no documento a aprobación íntegra de unha das enmendas, que non era baladí, porque era o recoñecemento dos fillos e fillas en situacións de violencia de xénero,
que tiveran que ser considerados como suxeitos de protección, non? E iso despois o discutiu moita xente no sentido da necesidade de ter que recoñecer eso, pero fomos nós que nos presentamos eso. Houve outras enmendas que non se aceptaron como tal, pero que serviron para transaccionar e mellorar o texto que presentaba o goberno. E houve outras que non foi posible que se incorporaran, como facer unha definición integral, efectivamente, do que é a violencia de xénero. A violencia de xénero contra as mulleres é moito máis que a violencia que exercen as súas parellas, exparellas, etc. É a violencia coa que todos os días nos atopamos en maior ou menor grado, non? Eso non hubo maneira de que no seu momento se recollera. Neste momento, despois do Pacto de Estado, creo que eso está xa encauzado. E igual que se recolleu outra das nosas enmendas, que era que os servicios sociais xa puderan ser os que deran paso para que as mulleres puderan acceder ás axudas, non? Pero bueno, esa foi a lei do goberno do Estado do 2004, que foi, bueno, non hai que desprecialo, o importante que foi esa lei e que siga a ser, non? Pero afortunadamente, e aquí eu quero remarcalo, seguro que Ana Carmen vai a falar desto en profundidade porque o viviu moi directamente, pero pasou un feito histórico que eu creo que non podemos pasar por alto, porque o traballo que se fixo cando Benegas estuvo no goberno galego, os poucos anos que estivemos aí, 4 anos, 3 e medio, o que se fixo en relación coas políticas de igualdade e contra a violencia de xénero é increíble, porque eu creo que moita xente non o coñece. Pero é que seguramente, se nos poñemos a analizar, seguramente non, se nos puxéramos a analizalo, o teríamos que recoller de igual maneira as outras moitas cousas que se fixeron en outros campos e que nunca se puxeron en valor debidamente como se merecen. E no caso concreto do traballo que desde ese goberno se fixo en relación con as mulleres e a violencia de xénero. O importante foi xa a creación da Secretaría Xeral, e aí hai un fito histórico tamén, que foi a presentación por parte de Carmen como secretaria xeral do proxecto de lei de violencia contra a violencia de xénero, non? Porque iso significou que nesa lei se pudo incorporar todas aquelas cousas que non fomos capaces de incorporar na lei do Estado, pero é que a lei galega si as incorporou. E iso fixo que a lei galega, presentada no Parlamento galego por Carme Adán como secretaria xeral da Secretaría de Igualdade, foi a primeira a este nivel de especificidade, de concreción, etc., que houve no Estado español. Pero es que non no Estado español, sino que na Unión Europea, porque a legislación no Estado español en relación a esta cuestión en relación con a Unión Europea están a anos luz, é dicir, Europa vai moi por detrás a nivel legislativo do que está legislado no Estado español e de maneira específica a legislación propia de Galiza, non? Leendo este cuaderno daste conta do importante que é facer as cousas aínda que vayas a estar pouco tempo aí, da importancia que é participar dun goberno, do que che permite facer cando estás nun goberno. E aquí se recolle, a lei está viva. E igual que a lei, hai outras cousas que están vivas, poden non lle chamar igual, o Saleiro da Libertade non se chama así, creo que agora non se chama así, pero é que non se pode volver atrás en medidas que a sociedade incorpora como necesarias. E é verdad que hai moitos aspectos da lei que están sin desenvolver, no cuaderno se recolle, pero é verdad que a lei está aí, que algunhas cousas que no seu momento xa quedaron desenvolvidas se siguen mantendo, e que, polo tanto, solo queda continuar o traballo que se fixe un día porque é preciso.
e é necesario porque a realidade é a que é, non é igual a de antes, pero sigue sendo unha mala realidade para as mulleres e sobre todo para aquelas que padecen situacións de violencia. Eu isto o remarco porque ademais ao final do libro Carmen nos fala que me parece outra cousa positiva do traballo, das cousas que quedan por facer. E cando fala das cousas que quedan por facer as concreta. E ademais as concreta e as ampara na legislación que existe, que se fixo gracias á aportación do nacionalismo e que con esa legislación se poden facer esas outras moitas cousas, non? Por eso, e remato para que Carmen bueno, é que eu quero decir que me emocionei bastante lendo o documento, Bien. me emocionei bastante porque dices, carai, é necesario, é importante que as cousas que se fan queden impresas e que queden aí, que cando veñan outras xeracións poidan ter un documento que diga, mira, isto fixose en tal época, ou fixo tal persoa, ou tales persoas, porque o traballo en este caso foi moi colectivo, ¿no? Moi colectivo. E, bueno, dándolle as gracias e felicitando a Carmen por este traballo e que continúe nesta liña. Moitas grazas. Boa tarde. Moitísimas grazas. A verdade é que é absolutamente un placer. Fai máis dun ano que Lucía chamoume para propoñerme, bueno, anímaste a escribir algo de revisión, un caderno de análisis para a Fundación. E eu teño unha dificultade para decir que non, a verdade é que nese momento dise que sí, iba a ser ano pasado, bueno, pois a pandemia, meses de enfermedade personal que tamén me impediron pues, ler, traballar. Desafortunadamente, hoxe estar aquí agradecendo a Fundación Galiza Sempre, a todas as mulleres que máis admiro dentro da política, a compañeiras, amigas, amigos e tamén camaradas, esa palabra que a veces parece que está como pasada un pouco de moda, ¿no? Que estamos en outra linguaxe, entonces parece que non podemos compartir espazos de traballo político. Pois moitísimas grazas por estar aquí, grazas por darme a oportunidade de pensar un pouco sobre as contribucións do nacionalismo á legislación en violencia machista. Quedan moitísimas cousas por recoller, moitísimo traballo colectivo nos concellos, nas asociacións. Esta é unha pequena parte, pero creo que é necesario, e que sí que quero empezar con unha primeira reflexión, que recollamos un pouco a historia do nacionalismo galego. Creo que, se me permitides esta autocrítica colectiva, nos falta moito por escribir, ou a xente que se dedica á historia, non solamente sobre grandes cousas, sino a contribución que se fixo en moitos espazos, efectivamente, nos espacios do sindicalismo, que eu no caderno que digo que efectivamente é un espazo que necesita, bueno, sei que se está traballando nel, pero moitísimas contribucións que agora é moi difícil chegar a elas. Cando vemos, bueno, pues, cuestións que se fixeron na Segunda República ou nas irmandiñas, escasea esa perspectiva de xénero e hubo mulleres que falaron de igualdade, hubo mulleres que falaron de violencia e están moitos textos esquecidos. Pero sin ir tan atrás, toda a memoria do feminismo e a súa relación co nacionalismo, bueno, non está escrita. Eu, mentras estaba redactando o caderno, sufrín un momento, bueno, que collín un libro que fala, en teoría, de a Galiza feminista e de repente non vin. O sea, quedei un pouco impresionada. Se falaba da primeira onda, a segunda onda, das inglesas, bueno, vale, bien, estupendo, ¿no? Que todas estamos aí, agradecemos moitísimo. Pero cando se chegaba ao tempo actual, a partir de eso que se chama a transición, casi non había ninguna referencia ás mulleres do nacionalismo galego. O sea, ya de refilón Pilar García Negro e grazas, que evidentemente tiene, como dixo Laia, e ainda estivemos a semana pasada nun acto do Consello falando justamente de eso, un papel central, pero que hubo moitas máis mulleres, e tamén compañeiros, presentes, e que en moi poucas ocasións
aparecen máis a veces referenciadas mulleres do ámbito do Estado español que mulleres galegas con moitas aportacións. E moitas desas cosas además se perden, porque están ou en documentos tipo este, que para mí es como a Biblia, utilizo moitísimo e se procito, ou ese tipo de documentos en pancartas, bueno, en cartas persoais. De feito, bueno, afortunadamente o Consello da Cultura Galega tiene unha documentación bastante ampla gracias á vontade de outra muller nacionalista, que é María Xosé Agra, que dedicou pues, exactamente unha década a que no Consello se fora recopilando e pedindo ya a esta compañera que sabe, a outra, porque si no todo ese material é un material que si no se digitaliza, si algunhas historiadoras algún día teñen, e digo en femenino porque non sé, desconfío un pouco dos compañeros historiadores, se algún día teñen esa vontade que poda existir esa documentación e facer pues todo un traballo da presencia do nacionalismo en todos os ámbitos, porque claro, aquí nos interesaba en concreto a violencia machista ou o feminismo. Entón, eu sei que noto esa falta, Lucía mismo decía, de ter un arquivo gráfico, nos faltan pues, un arquivo de fotografías, nos falta un arquivo, es decir, de ter unha memoria colectiva. Eu penso que esa memoria colectiva é importantísima, porque ao final do caderno utilizo un verso de Rosalía que me gusta moito, ese de Tecín só a miña tea. Eu creo que a política é unha tea colectiva, entonces esos fíos tamén son fíos que nos veñen de atrás, de moitas loitas colectivas, de moitos debates parlamentarios, de debates das asociacións, de debates nos concellos, e en este concello en concreto, moitísimo, porque este concello Vigo foi vanguarda do feminismo en Galiza. De feminismo no Estado español, foi vanguarda nos debates, foron vanguarda a Casa da Acollida, como se recordo perfectamente ese proceso de confección das enmendas, as enmendas con todas as asociacións para a lei orgánica, o traballo coas mulleres acompañándoas, os procesos de acompañamento, e claro, todo ese traballo tamén é certo que se non se escribe, as xeracións máis novas non o teñen por que coñecer. Que está moi ben, non vou a entrar en si luces sí, luces non, pero coñecer tamén a historia dunha cidade vanguarda do feminismo é algo, eu creo que debemos legar. E, bueno, esa é unha contribución, a ver, eu agora me parece super pequena, con poucas cousas, había moitísimo traballo en todos os concellos do BNG, desde San Sadurní, un concello tan pequeno, con un acompañamento a todas as mulleres, no, vamos, podemos, o que se fixo, estou pensando en cosas que había memoria, pois en Allariz, con unha forma diferente de traballar coas mulleres rurais, en temas de violencia, foi o primer concello que empezou a traballar as masculinidades, pero se comenzou ali, literalmente ali, non me acordo aqueles obradoiros, bueno, todo ese proceso, claro, como a ausencia do diario nos leva a facer, é verdad que eso vai quedando esquecido, é moi difícil recuperalo, entón parece que sempre temos que estar como descubrindo cosas que xa se fixeron e que hai que partir de eso feito. E no tema da violencia para mí é central, porque estamos agora debatindo, ¿no? Pues se hai un retroceso, decía Ana Miranda, que está ocurrindo cas xeracións máis novas, que, bueno, que o vemos nos centros de ensino, enseguida dicen, no, bueno, es que a igualdade ten que ser de homes e mulleres, como no debate do Parlamento, ¿no? Que vemos recollendo, ¿no? Eu que leí en algunhas dos debates parlamentarios, dices, claro, a ver, pues estamos igual que nos anos 80, volvemos a decir que isto é un problema, ¿no? De que os homes tamén sufren violencia, que tamén hai homes asesinados. Entón, claro, a falta de memoria nos fai reproducir as situacións nas que estamos. A mí me gustou moito, intentei en cada un dos momentos que vivíamos en relación á violencia machista, buscar un dos lemas do feminismo nese momento, está no índice, porque creo que tamén vemos un pouco esa evolución. Nos partíamos do 89 con esa modificación do Código Penal de malos tratos, que xa era, que sempre recordaré a Ana Gandón, a primeira vez que escoitei falar de como que malos tratos, como que 3 veces, no, e habitualidade para poder conseguir
unha condena ou protección ata hoxe, onde, bueno, pois no Parlamento se acaba de aprobar, gracias ao BNG, a incorporación da violencia vicaria dentro, non, da lei galega para a prevención e tratamento da violencia de xénero. Bueno, e as propostas que se lanzan, non, eu creo que sí que hai que regular que a violencia obstétrica, a violencia institucional, a ciberviolencia habría que igual pues, fiar máis fino. Bueno, esos son debates que a deputada que está aquí bueno, e a xente moza que nos acompaña pues terá que ir darán, ¿no? E que se darán no futuro, porque unha realidade emerxe tamén cando tenemos mecanismos para poder vela e mecanismos legislativos. E a violencia bueno, creo que a violencia machista ten a virtualidade de que nos permite visualizar claramente as desigualdades do patriarcado. E por iso creo que hai tanta virulencia por parte da dereita e da ultradereita con negana, porque nos mostra, non, xa sabedes, non, que eu defendo que non é, digamos, unha forma máis de desigualdade, sino que é, pois, alicerce mesmo da desigualdade e do patriarcado. E dai está constantemente, de forma recurrente, negar esa violencia machista, porque e tamén aquí hai persoas que son expertas en dereito e, bueno, no ámbito legislativo eu fago unha pequena referencia a como as leis de violencia machista realmente son a forma de incorporar esa transversalidade de xénero, modifican o ordenamento xurídico patriarcal, porque incorpora por primeira vez unha forma de legislar que a mí me parece bastante máis radical que as leis de igualdade. Pero isto é un debate que queden os xuristas de forma máis extensa. Un pouco a idea era de ver como chegamos á lei galega e que a lei galega solamente é un proceso colectivo. Un proceso colectivo, é dicir, foi unha aportación de moitas asociacións de mulleres, de moitas mulleres do traballo, efectivamente a Secretaría da Muller do Traballo, dentro de todos os debates das diferentes asambleas de mulleres do BNG e que se tomou forma nas enmendas á lei orgánica e cando empezamos as mesas de traballo para a lei galega, eso era algo que existía e que estaba aí. E o máis importante, creo que permanece, é a idea de que non solamente que o camiño non é penalizar, sí que temos que reclamar os xulgados, sí que mellorar todo o ámbito judicial, pero o camiño ten que ser acompañar as mulleres desde o principio cos servicios, atención psicolóxica, os servicios jurídicos e que, bueno, a condición de víctima non fora que estivera solamente en mans de que tiveran ou non unha denuncia. Esa foi unha pereza tan grande que Olaya seguro que recorda. Foi como, non sei, para min personalmente foi un logro colectivo tan importante para a vida diaria das mulleres que cando o ves ahora recollido polo Pacto de Estado dices, bueno, pues menos mal que despois de 2 décadas poderon entender a importancia dos servicios sociais en un aspecto como é a violencia de xénero. Bueno, hai varios debates, queda, decir, un camiño moi importante sobre como vamos a chegar a xente moza, que está ocurrindo coas masculinidades, como incorporar eso aos debates sobre violencia, porque creo que vamos facendo e vamos aprendendo, porque realmente a transformación, os cambios sociais, nos que vimos igual de unha tradición de utilizar tanto a palabra revolución, son na vida cotidiana, na transformación, decir, como construímos unha conciencia feminista, ou neste caso, pues unha conciencia feminista e unha conciencia nacionalista, e permitiré que sea así un pouco, non sei, como recurrindo demasiado a tradición filosófica, igual es que non se ensina, como decía Aristóteles, sino que se exerce. Eu creo que hai un exercicio cotiá da igualdade, da liberdade e do nacionalismo, e que debemos que estar orgullosas, xa que estamos entre aquí, pues, persoas que estades todos os días traballando no ámbito, non, da política diaria e persoas que, bueno, pues, que tamén estivemos das contribucións do nacionalismo aos debates
vamos a decir, universais, como é o debate para combatir a violencia machista. Creo que esa contribución está. Dos, esa porque é que estamos a que recollemos en este caderno, ¿no? Sei que hai máis cadernos preparados o que están aí e hai cadernos que se saliron co cal pues, para benizar dende logo de novo outra vez a fundación, pero é importante esa idea de como porque en ese retroceso que vivimos tamén vemos un retroceso ou unha penalización por ser nacionalistas. Parece que ou unha mala comprensión, no, da xente máis moza, no, é dicir, buscar a liberdade e a igualdade se fai para todo ser humano, é dicir, a liberdade, se eu non podo ser libre, se o que teño enfrente, se o que teño enfrente non o é. E por iso, para min, esta era unha idea que intentei, non sei se o conseguín, pero que intentei en todo o caderno, que se vira como os debates que estábamos dando desde a nosa realidade galega son debates para a realidade que podemos exportar e que podemos ter aí presentes, porque non somos moi bons comprando de fora para adentro, é dicir, bueno, pues miramos o de fora e pensamos, e nos costa moito recoñecer o que temos dentro cara fora, pero que eso compartimos con o noso povo, no? Que lle costa moito sentirse orgulloso do que ten, do que é seu. Entón, eu, francamente, voy a ser así sincera, sinto-me moi orgullosa das compañeiras, coas que compartín debates, coas que fixemos as enmendas, coas que fixemos a lei, coas que a debatimos, coas que non pensaban igual e pensaban diferente, porque creo que fixemos un traballo colectivo importante e que, efectivamente, como é un traballo colectivo, ahora solamente lle queda continuar. Por iso, a mí quería rematar o caderno coa idea de que construir legislación sempre é un proceso en marcha, sempre un proceso que vai mudando e que se va transformando. Igual que construir nación, igual que construir pensamento crítico, igual que construir un futuro millor. Pero eso é imposible se non temos memoria. É imposible se non temos historia colectiva. Porque se non a temos, sempre estaremos anhelando algo e non estaremos buscando esas raíces que nos permiten comprendernos agora, pensármonos no pasado, no presente, pero sobre todo legar esa Galiza sin violencia machista, ou por lo menos unha Galiza onde nos recoñezamos como mulleres, de aí o título, máis libres e vivas. Moitísimas grazas por os tempos compartidos e por este momento. Moitísimas grazas a Carme por esta contribución tan interesantísima, na que a memoria é necesaria. Un día como a hoxe, Rosa Parks érguese dun autobús. En Galicia houve moitas Rosas Parks na conserva, nas encrobas, no mundo da cultura, Nesta librería que non lle agradecí que sempre sea un nesta espacio librería, aberto. exactamente, como Maribel, sempre aí luitando, e no ensino, e no mundo asociativo, onde tamén temos hoxe representación a nivel do mundo educativo, nas redes de loita contra a violencia e por suposto no BNG. E é importantísimo o que Carme, por enlazar xa co debate, a nosa contribución, quedo con esta idea, a nosa contribución como mulleres nacionalistas galegas, dende o nacionalismo galego, ao mundo e aos debates do mundo, non? Ter estado aí. Quen teña algunha pregunta, sería moi interesante que non nos quedemos caladas, porque non nos calamos nunca e tampouco nun debate, non? Quero comentar unha anécdota. Ás veces cando vas por aí polo Estado, non? E dicen, es que a lei galega... Hai un descoñecemento a veces que pesadilla es esto. Es decir, como, porque nós non, enseguida estamos viendo que se a lei vasca, que se a lei catalana, que estupendo, non? Pero non quero decir por qué non se mira, non? Cando, bueno, pues a lei galega acotou a definición de violencia machista bastante antes que o convenio de Estambul, non? E ese debate se dera nas enmendas. Bueno, e con esto es un exemplo, estou convencida que en moitísimos outros ámbitos que non temos, vamos,
ese coñecemento pois, ocorre pois, no ámbito da axuda humanitaria ou noutras cuestións, no? E, por exemplo, pois, especialistas en violencia machista que máis dá conferencias como Miguel Lorente, que sempre nos ponía sempre a lei galega, e eu me facía moita gracia que o texto que todas as conferencias, digo, bueno, como chegan as cousas, no? A ser recoñecidas, que camiños se siguen, no? Con referencia a eso, a mí me parece moi triste porque o Partido Popular sí que presume de lei galega, Sí, claro. que non é dele. Unha lei que non fixeron eles, pero reiteradamente presumen de que a lei máis avanzada, máis non sei que, do Estado. E é certo, a min pásame como a ti, Carme, a veces dame moita pena que nós que fomos quen tiramos desa lei non sexamos capaces de sentir eso mesmo. Pois ten razón aí a compañeira, que eu xa teño escoitado a xente do PP pois gabarse desa lei. Pero é maravilloso que este aí, pero si eles non a desenrolan, porque o de acompañamento ás mulleres, como non vayamos hasta a rede, non vai nadie, ninguén. E vamos nós que non cobramos nada. O sea, como rede si hai subvencións, pero digo, nós, aínda outro día me chamaron a min, unha persona maior enferma, porque había que levar a unha muller ao médico. E a xente, as que están na casa, son tan pouca xente, hasta casa non é da acollida, agora chamase de outra forma. Son poucas, entonces teñen que ir a las solas. Para ir aos xuzgados, ahora cada vez estamos peor, estades moi equivocados. Antes, cando as acompañábamos, entrábamos con elas aos xuicios. Ahora non nos deixan, Home, se vou eu ou algunha do meu estilo, entra, porque unha muller que xa, a maioría, xa sabemos como poden estar con ela e facerlle simplemente así, xa é unha axuda, non? Pois agora non nos deixan entrar. Outra cousa, o da violencia binaria, fatal tamén, porque temos cantidad de casos, cantidad de xente que son maltratadores, pero de hospital as mulleres, e siguen llevando a los niños, siguen levando os nenos. O sea, as leyes sí, pero depende quen este gobernando, porque non as desenrolan. Entonces, están aí para a ver cando gobernemos nós, porque se non sirven para nada. Decía Olaya que parece que a cousa se estaba xa poñendo ben, de que o da violencia de xénero solo era para as parellas. De momento, que eu sepa, non hai nada máis, porque xa sabedes como é a historia, non? Que teñen que ser, violencia se considera violencia de xénero cando son os que conviven ou son parellas. Si é pola rúa, un tipo che pode botar a man a donde sea ou tirarte, eso non é violencia de xénero. A verdad, quédanos moito por diante, moitísimo aínda, de mellor, non. Eu considero que non estamos mellor, para nada. Agora, hai unhas leyes que tuvemos a sorte de que fixechedes as mulleres que estuvechedes tanto en Madrid como en Santiago, e me parece ben maravilloso. Agora, a ver cando gobernamos nós para leválas adiante. Ou cando temos máis forza en Madrid, tamén esa é outra. Bueno, eu
creo que es importantísimo, ¿no?, que gobernemos nos, desde luego, y además teniendo en cuenta que en este momento tenemos unha portavoz nacional que é muller, perdón, pero de todas formas, Obdulia recorda que nos anos 80, nos 90, había unha media de 100 mulleres, 120 asesinadas cada ano, e de esas, un 90% non tiña denuncia presentada. E hoxe, é certo que de os 60, entre 60 e 70 mulleres asesinadas, a maioría se invirte, o 90% non ten denuncia presentada. É dicir, o da denuncia non me convence. No, es que eu quero dicir que... Non me convence. Ainda en riba nos vamos no seamos apocalípticas, es decir, efectivamente estamos... Teñen que denunciar, no, teñen que denunciar. Pois hai moitas que denuncian é igual, é o mismo, Carmen, é igual. Ainda en riba temos que decir que denuncien, que tal. E se denuncian, que? Sabes canta xente hai en Vigo con orden de alonsamento? Moitísimas. E sabes cantos hai para levar a cabo ese seguimento? Pois aí está o tema, aí está. Pero unha cosa son, efectivamente, que non tengamos un desenvolvemento da policía, ¿no?, das forzas que a policía galega pues este aí dormindo os sonidos sustos, que non se teñan desenvolvido determinar, por exemplo, a atención psicolóxica na atención primaria, pero claro, es que tenemos a atención primaria desmantelándose. Con lo cal, existe un problema de administración do que existe, ¿no? Yo creo que todos os que estamos e todas que estamos aquí, eso o temos clarísimo. Pero si pensamos como as ensinantes, como se trataba isto fai 20 anos nos centros e hoxe, bueno, efectivamente, hai unha diferencia importante. Non quero dicir que non temos... non votábamos, pero eso non nos pode alegrar, chica. No, son moi negacionista. Esa palabra de moda. Sí, a palabra de moda. No, sí te entendo, a Carmen, que te entendo. O que está claro que No, se eu escoitei barbaridades esta maña en un grupo. Isto que estamos falando agora, unha das cousas que se fai patente tamén é a falta de orçamento. Básicamente, a lei pode estar moi ben, pero para desenvolverla necesitas un orzamento dedicado a eso. Bueno, logo seguiremos demandando que eso aumente, non? E antes falábase de que o Partido Popular presume da lei galega, bueno, ben, existe e é mellor que a estatal, pois que presuma, pero claro, non acompaña. Eu, de feito, nas datas próximas ao 25 de nada, bueno, sempre hai mocións presentadas nos concellos, bueno, o Concello de Gondomar, que son concelleira, pois se presenta unha polo PSOE, outra polo PP e outra polo BNG, por exemplo, non? Entón, o PSOE obvia a lei galega, polo menos nas que presenta o Concello, xa que como se non existira, mentras que o Partido Popular fai gala dela, pero claro, ao final a crítica é que tampouco se non a desenvolve, de nada sirve que presuma dela e que poña cousas sobre un papel, non? O que sí é certo é que bueno, que é certo que as cousas mudaron, eu sí que creo que se mudou independientemente de que a violencia machista sigue aí, e que todo o que se faga será pouco, non? E entendo ademais que sí que debemos valorar o contributo que dende o nacionalismo galego se fixo a legislación para que tamén se poida atallar por determinados medios, non? Que tamén exista legislación propia, que ademais é máis desenvolvida que a nivel do Estado. Non entendo por que a nivel do Estado non se mira para a lei galega para copiala, digamos, na súa extensión da cobertura, non? E, sin embargo, pois, siguen instalados en presupostos menores. E, bueno, por exemplo, aínda así, no exemplo que decía de que o PSOE, por exemplo, mira a lei do Estado porque está o PSOE gobernando
no Estado, pois, por exemplo, estes días no discurso e no convite que nos fixeron do propio Concello para que asistíramos ao acto matinal do 25N, pois falaban da violencia das mulleres ás mans das súas parellas, todavía, como se aínda estivéramos nese presuposto. Entón, bueno, está claro que hai moito que facer, pero tamén hai en este caso, falo o grupo do PSOE, que está desfacendo, ou cando menos non contribúe a que todo isto se socialice como debería, non? Non sei se é premeditado, non sei se é por falta de sensibilidade, non sei se por falta de compromiso feminista, porque, bueno, pues tamén é certo que a veces as persoas que levan concellerías de igualdade nos concellos ao mellor pues, non están tan sensibilizadas, pero sí o personal que traballa no CIN e a mí nos centros de información a muller, e a mí me consta, non? Non sei, son... A ver, eu creo que hai, se me permitides, ya que estamos na casa, tamén o PSOE sempre sei que ten como patrimonios políticas feministas. Entón, claro, a ver, feminismo non é patrimonio de ninguén, non? E se o PP se di feminista, bueno, pues a ver, pues que fa... E iso a veces tamén dificultou moito o debate desta lei en su momento no Parlamento, o debate da modificación do ano 2016 para que o Salário da Liberdade pasara a ser, estivera na lei como que se podía pedir todo o ano, que era algo que vai ser pequeno, pero que era moi importante. Soy aí, porque, claro, o de parella e exparella é unha cosa que tenían como moi, no debate, como moi claro, non? Eu creo que ainda hoxe o vemos con todos os debates abertos que ten o feminismo, non? Como unha determinada corrente fai, non? E o feminismo é plural. Eu creo que dentro do nacionalismo nos pues debemos defender as posturas que tivemos, as que se fixeron nos concellos, e si, eu creo que bueno, que hai porque además eles en este momento el Pacto de Estado sí que recolle o Convenio de Estambul. Es un descoñecemento e es decir, bueno, que non é unha lei orgánica, bien, sí, pero además as leis non son de ninguén, unha vez aprobadas, oye, es estupendo, mira, que además a lei galega se aprobou por unanimidade, eu me acordo porque Susana en ese momento López Abella tamén levaba as políticas de igualdade, como se negociou previamente a que se entrara no Parlamento, e é certo que está sin desenvolver, pero é obligado, o sea, é un marco para desenvolver e, sobre todo, para non quedarse aí, decir, bueno, que cosas, o sea, creo que na lei galega falta unha clara reflexión de que estaba ocorrendo coa mocidade, e o vemos agora, non? Pois casi 15 anos despois, eu leí, creo que con bastante atención, as conclusións o último ditame da Comisión Parlamentaria que formou aquí Olaya e Pilar García Negro, que é a avaliación da lei galega e da lei estatal, onde as comparecentes es verdad que fan son unhas intervencións boísimas sobre as dúas leis, as comparativas, e aí, bueno, o Venegas, sabes, tamén o recollo aí que presenta un voto particular con as directrices de por onde se debe seguir, e creo que aí, bueno, pues o PSOE ten un pouco unha mirada moi posta no retrovisor a ese respecto, e igual, bueno, pues tiene eso que incorporar perspectivas diferentes, xa por non entrar en unha cuestión que no, bueno, tan importante como se a violencia das mulleres trans é violencia machista, cosas así que para o PSOE se le ponen os pelos como escarpias. Entón, claro, creo que o importante non é facer patrimonio, non é que, non, es que a Liga Galega, non, a mí me gusta a idea de como contribuímos dentro do nacionalismo a crear país, ¿no? A crear país, e a veces perdimos fío, ¿no? A veces nos costa ir a ver que se fixo aquí, que se fixo ali, porque non temos onde recollelo. O sea, programas pioneiros dos concellos, hoxe non os temos recollidos, temos toda esa información completamente ciscada por aí, e aí hubo, pues eso, o acompañamento de Vigo foi totalmente pioneiro no Estado. A rede veciña contra os malos tratos se invitou a moitos sitios, ya ti o sabes, e se intentou despois facer o programa Rodela, que o PP se cargou cando intentamos facer as oficinas de I+B. A idea era chegar ás mulleres rurais, porque claro, nun país como o noso, con moitas mulleres dispersión territorial, vamos a chamalas, e maiores,
que teñan que vir aos cins de capital de comarca, o sea, era como sin conducir, claro, un pouco complicado. E además con un discurso que temos a veces dentro do feminismo que está aquí de linguaxe e de conceptos. Que si me permitís, es un pouco elitista, ¿no? Entonces, claro, ¿cómo chegar? Pues eso, pues a la idea de que se desplazaran, comarcalizadas, era una forma distinta de entender o país que, bueno, pues que no pudo ser porque no, efectivamente, no hubo tiempo material y no hubo otra legislatura. Yo creo que esa é a idea, ¿no? De, bueno, reivindicar contribucións, sobre todo porque, bueno, esperemos que ese país que siga viviendo mulleres e homes nos espacios rurales e que os servizos de igualdade non sean casi necesidades o comar, as mulleres que están nos CIS están desesperadas, as traballadoras, ¿no? Porque te cae un montón de traballo. Eu, claro, curiosamente, tamén me ocurre que me invitarán a dar charlas de violencia moitísimos concellos do PP, curiosamente, no soy, entonces, bueno, pues tamén aí as traballadoras que tamén dicen, claro, xente, pues, moitas mulleres, como chegamos a elas, que espacios temos, porque Vigo, dentro do que cabe, bueno, hai unha tradición de traballo na Casa das Mulleres, pero hai moitas comarcas do país que están sin xulgados propios, sin persoal onde poder chegarse. Bueno, creo que ese aspecto está completamente descoidado. No dictame, bueno, Carmela seguro que o coñece moito mellor, aparece claramente recollido e en todos os plans que se fan de, no sé, no medio rural o de territorio, pues unha referencia, pero no, a mí me parece, vamos, prioritario con mulleres mayores que están sufriendo, bueno, pues moitos niveles de violencia pero que estamos, sí que soy positiva, es decir, eso, espacios moi pequenos, ¿no? O concellos moi pequenos onde o 25 de novembro mulleres que nunca salía, ahora salen. E que fai 30 anos eu non o vexo, é dicir, que eso sí que está aí e que sí que se debate que é violencia machista. Hombre, hoxe pola mañá pues, teníamos unos obradores de masculinidade, pues, moitos rapaces de 14 ou 15 anos que podían ser os nosos fillos, nos negaban que no, que nosotras somos, bueno, pero bueno, no quiere decir que non haya resistencias, pero creo que, bueno, a ver, a mí me parece, dende logo, tendríamos que ver las dificultades que tiveron pues Ana Gandón cando chega a Concellería, que ela sempre a relata e que vos a coñecedes ben e como, bueno, e aí hubo cabeza para pensar as cousas. O Consello da Muller que creou, verdad? Efectivamente. E escoitar as mulleres. Eu viví ese repunte de Ana, me parece fundamental. Eu decía que as leis nos temos, pero é verdade, o que sempre reclamamos é a falta de pasta, non? E unha dos éxitos de Ana foi ese traballo de formiguiña. Eu recordo a primeira vez que Ana, eu estaba na Asociación Veciñal de Saiáns, alá na Punta de Vigo, a primeira vez que me chamou Ana para ter unha reunión coas mulleres. Pero xa que non veñen as mulleres, Ana. Pois tú vai polas casas. E eu fui por todas as casas, conseguiren encher o local de mulleres e conseguimos ese traballo que Ana foi facendo absolutamente por todas as parroquias con pasta, é dicir, con diñeiro, que é fundamental, e é o que está dicindo o Dul, e é certo, é o que estamos continuamente no Parlamento denunciando o Partido Popular, non? É dicir, non sirve de nada todas as leis, que están genial, temos as mellores leis, pero falta a pasta, o diñeiro para que eso funcione. E eu creo que o éxito de Ana, que ademais algunhas das que estamos aquí o vivimos en primeira persoa, que despois pasou a ser o Consello da Muller, o tema de malos tratos, é dicir, as mulleres de repente descubriron, eu podo vos contar unha anécdota, hai unha muller que ainda vive en Saiáns que de repente apuntouse porque lle gustan moito as manualidades a todos os cursos. E de repente ven o home un día a asamblea, eu era presidente e me dice, bueno, xa está ben de que fajades cursos aquí. E eu, pero por qué? Porque a miña muller non me fai a cea. E eu decíalle, pois pareceme ben, e ao día seguinte digo, Lola, non lle faz a cea? Ai, non, primeiro son os cursos e eu, e despois xa sei que se apañen. E foi, é certo, é o que decía Carme agora, non? É dicir, foi un traballo, esa pequena revolución que fixo Ana,
como unha formiguinha durante todos eses anos, pero que contaba con algo fundamental, a parte do seu traballo e do apoio de todas as que puidemos botar unha man, e era de recursos, que eu creo que é o gran hándicap que hai agora mesmo, non? E vos sabedes lo que estuvestes aí, estas iniciativas que van sempre polo 25N e polo 8M, principalmente por parte do PSOE e del Partido Popular, e a que é reiterada é a dos CIN, non? E a semana pasada volveu a ir a iniciativa do Partido Socialista pedindo recursos para os CIN, bla, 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 bla. Sí, a ver, eu creo que os recursos dos orzamentos, non? Aí tamén se recolle a idea del 1% do orzamento, pero creo que o éxito nese momento de Vigo era orzamento e cabeza, porque neste momento, a ver, en Vigo, críticas que se fan moitas cousas na superficie, e na superficie da violencia, e non se fai un traballo, vale, pois de formiga, que a concelleira de Igualdade en Vigo, agora sí, non? Sí. Debería, que se debe facer, que esas asociacións, estar coas mulleres víctimas, ese traballo, claro, é un traballo a veces que es, bueno, pues que é o traballo que todas conocemos en a xestión, non? Que se fai, e aí é un traballo que a mí me parece moi gratificante na política, o máis gratificante da política, que pues, a veces tanto vas con unha muller que a veces fai moitos anos que era unha muller que estaba pues, sufrindo unha situación moi dura e tal, e de repente pues, está aí coa súa vida, contenta, tal, e te dijo, bueno, esto, tal, ese traballo é realmente o que importa, non? Porque todo o demás, isto, e claro, ese traballo, pues, quere orzamentos e tamén vontade política. Vontade política e orzamentos, as dúas cousas, porque si orzamentos en el Pacto de Estado, compañeras, están utilizando hasta para facer libretas, e non para o fundamental, que é o acompañamento ás mulleres, e a prevención, tamén con un pouco de cabeza. Nesa loita por dotar a Consellería de Igualdade de Traballo, eu quero lembrar a Iolanda Veloso, que se esforzou moito nos anos nos que foi concelleira porque o seu departamento tivera orzamento adecuado para facer todo eso do que estades falando. Sí, aquela campaña que se fixera tan boa dos candados, que ainda se recordan os institutos cando estaba Yolanda. Esa. Que actualmente no Concello de Vigo, ao lado do Marco, en Príncipe, se contan os días e horas que faltan para o alumeado de Nadal, o que faltaban. E cando Yolanda era concelleira, o que se contaba era o número de mortas que iban, de mulleres asesinadas, que ia día a día, semana a semana, mes a mes. O sea, o cambio de prioridades, de vontade, pois un pequeno. Se pode ver, é dicir, neste momento, pois eso, eu xa os digo, non podo, ni tengo tempo, ni, pero os concellos, estaba pensando en Tomiño, non? Cando é unha prioridade, como se nota que a veces igual parece que non se ve, pero é realmente o traballo que realmente se ve, ese traballo de ir aos centros, de traballar, eu esa campaña teño moi presente a dos candados, porque aínda hoxe eu creo que foi unha campaña bueno, como moi pioneira, e claro, estaríamos aquí horas falando, porque además eu a medida que escribía Lucía Rosales dice, ay, mete esta frase, porque después se me acuerdo, porque claro, no están en sitios, están en que ahora lo diga Pilar y digas, claro, sí, efectivamente, está oralmente, y eso a mí me parece que é un traballo que, bueno, que mozas que estades por aí, que hai que facer, porque de rastrexar, senón, calquera momento, nos poden... Bueno, no, loitar contra o esquecemento é unha parte, para mí, fundamental do nacionalismo. Pois tomamos nota e recollemos esa posibilidade futura de compendiar seguramente todo o que se fixo, agradecer moito a todas as mulleres nacionalistas galegas en todos os eidos e dende toda a historia, e en especial a vos as dúas aquí presentes por este traballo inmenso que marcou camiños, a todas dende os concellos, a todas dende os parlamentos, dende as rúas, dende o asociacionismo, dende o xornalismo, por todo, porque
efectivamente, como te decías, no sindicalismo, a política institucional directa, se non mudamos nos as cousas, ninguén o fará por nós. Así que vivas e libres, e E grazas disculpas por os a todo o mundo. esquecementos que asa no libro. Moitas disculpas.